tal? ¿Qué tal tú por ahí? ¿Viniste por aquí? Sí, estábamos por la zona y dijimos, vamos a acercarnos. Joder. ¿Qué tal? Bien, aprovechando y descansar un poco. Por aquí estos... Cero tan... Hombre, buenas. Bueno, ¿qué tal? Mira, damos, mira, esta es Bea, que es mi novia. Hola, ¿qué tal? Un placer. Agustín. Ya está, no tengo más que decir, ya sabes. Y nada, dijimos, bueno, pues vamos a acercarnos hasta aquí. Puede ser alguna
sé. A ver. No sabes de qué va el vídeo, ¿no? ¿Me puedo enseñar algo? Sí. Creo. Sí, creo que lo tengo aquí descargado. Así que... Vamos. ¿Viste a Vitoria? ¿Viste a Vitoria? Como todo. Terrible. Estos que son para él. No, no, son Uno que utiliza casco. Ostras. Hostia, Escrita aquí esto para verlo. Yo no lo vi, el vídeo, no, con verde que va. Aparte se te oye.
que lles vai levar en directo Celta Media, neste caso ao que vai enfrontar no campo municipal de Barreiro ao Celta B co Racing de Ferrol. Celta Media presente durante a temporada nos partidos dos valores do futuro do Real Cruz Celta, dun futuro que segue sendo moi, pero que moi ilusionante, xa que chegados a xornada 25ª do campeonato, os celestes están subidos á terceira praza da táboa con 50 puntos, a 1 do segundo que o Racing de Santander e a 5 do líder a Cultural Leonesa. Por baixo dos vigueses atomámolo Pontevedra a 8 puntos, precisamente a un Pontevedra que na xornada anterior venceron os celestes por 0-4 en Pasarón, e fora de posto de promoción de ascenso o Valladolid B a 9 puntos dos célticos. O Racing, que visita Ose Barreiro, ocupa a posición número 12 do campeonato e ven de descansar na pasada xornada tras o aplazamento polo temporal da súa cita co Palencia. Ten 28 puntos cun partido menos, é dicir, está a 22 puntos, que no diría, na pasada campaña agora mesmo do Celta B. Está todo a piques de comezar, de seguido imos a co partido. As novidades na convocatoria do equipo de Miguel Ángel Tena son os juvenís Borja Freire, Edu Porteiro, Carlos Berea, tendo en conta as baixas prestación de Maceira e Catalá e a de Sergio Paz, que non poderá xogar ante o seu ex equipo. Como está todo preparado xa para ese inicio de partido, rival fero que de seguida analizamos co noso comentarista, o profe Xosé Valtierra. Moi boas tardes. Hola, boas tardes, Víctor. Pois aí está, para comezar o encontro do que imos a coas aliñacións. Comezou o partido San Barreiro, aliñacións nas que xogan no Racing de Ferrol de Miguel Ángel Tena, Pais en la portería con Cruz, Víctor Vázquez, Nano, Borja Freire, Armental, Gonzalo, Pablo Rey, Mendy no centro do campo, mentres que arriba Joselu e Dani Benítez. Por parte do Celta, de Alejandro Menéndez, Néstor Díaz en portería con Kevin, Ruller Riera, Diego Alende, Samu para a liña defensiva. No medio campo Brais Méndez, Borja Fernández, Gus Vedes e Juan Mera. En a punto de ataque o marroquí Chancalú, acompañado do Pichichi, do goleador Borja Iglesias. Con noso profe, con Xosé Valtierra, que nos pode parar este partido? Un partido realmente interesante, onde temos que destacar dous aspectos. Primeiro, a vitoria do Celta en Pontevedra. Segundo, os 15 días que leva sen competir o Racing de Ferrol. A ver esta situación, como é capaz de levala o equipo ferrolán despois destes días sin competir. Un Celta que ven a pleno rendemento. Bueno, a ver como sucede o partido. A seira dos ferroláns que non é boa, despois que suman 3 partidos sen gañar. A súa última vitoria foi por 4-0 ante o Caudal Deportivo na primeira xornada do 2017. Imos ver esa acción por parte do cadro vigués, ese balón que se vai perder pola liña banda finalmente con saque favorable ao conxunto racinguista. Precisamente vai ser nese lateral esquerdo Borja Freire, o rapaz de 18 anos, juvenil, que hoxe titular tamén destacado a presencia de Mendy, de Sergio Mendiguchía, un xogador que chegou agora no mercado invernal e que se estrea hoxe, debuta coa camisola verde neste partido. Un xogador que saiu da canteira do Atleti, que chegou a xogar incluso en primeira co Sporting de Sison, 30 minutos en San Mamés, a man de Abelardo. Debutou en outubro do 2015 en primeira división, e que chega agora neste mercado invernal o Racing procedente da Unión Deportiva Logroñés. Debuta hoxe no medio campo xunto tamén a Gonzalo García, o coruñés, o ex do Cidade de Santiago ou do Compos, que xa xogou un partido precisamente no Sardinero nese empate a un gol do Racing. Dous reforzos para este equipo que sorprendentemente non está loitando polos postos de promoción de ascenso, non? Este é un equipo que en principio está montado para pelexear por eses 4 primeiros postos de promoción de ascenso. Ferrol é un equipo que leva 3 temporadas meténdose nesas posicións. Houve unha planificación a principio de temporada que non lles funcionou, houve que cambiar de adestrador, houve que reforzar o plantel, e agora en vez de pelexear por estar neses 4 primeiros postos, o que están aí pelexando por sair dese pozo no que estaban moi metidos. Esperemos que todo vaya ben, que o Ferrol consiga sair desa situación para manter un equipo máis neste grupo da segunda B. O Racing está agora mesmo a 22 puntos do Celta B.
realmente sorprendente, non? Que haxa tanta diferencia. Fala, evidentemente, da boa campaña que está facendo o conxunto vigués, pero tamén do mal que lle saíron as cousas este ano o cadro ferrolá. Sí, o Celta B sabemos todos que está facendo unha campaña impresionante, unha campaña no que se están dando circunstancias moi positivas para o conxunto. As cousas están saindo ben porque se está traballando ben, o equipo se reforzou ben. Todos a principio de temporada, dos 20 equipos da segunda B, 16, 15 equipos saen coa idea de meterse entre os 4 primeiros, pero aí somente entran os 4 que mellor fan as cousas. Saque de banda favorable de novo o Racing, tratando de levar a iniciativa nestes primeiros compases de partido o conxunto vigués. Lembramos, no pasada xornada, esa victoria por 0-4 en Pasarón despois dunha primeira metade que puideches presenciar en directo sobre a tierra, que foi alucinante. Tiven a sorte de presenciar esa primeira metade, a pesar de que Luxito decía que a xogada do penalti era clave e fundamental no desenvolvemento do partido. Creo que desde o principio Celta B mostrou moi ben as súas armas, sabía moi ben a que iba a Pontevedra, un campo grande, un campo amplio onde o Celta pudo facer os seus contraataques perfectísimamente tras roubar balón, e onde o Celta deu un recital de fútbol, e onde eu creo que na segunda parte non quiso facer máis sangue, porque oportunidades para ampliar ese resultado tivo e dabondo. Ollo agora esa recuperación por parte do cadro vigués, ese pase, a idea de Juan Mera nese balón en profundidade saiulle mal, directamente as posesións do gardameta do Racing. Hai quen xoga Enano, o coruñés que toca para a liña defensiva na que aparece Gonzalo. Nano buscou ese pase que directamente entregou o rival, apoiadouse Juan Mera, Borja Fernández, vaise Juan Mera, vaise o céspede porque hai falta, a falta cometida por Cruz. Parece que estamos nun partido de primeira división. Nano xoga con Dani Benítez xoga con Mendy, todos xogadores con experiencia en primeira división. Por eso que di que este Ferrol non lle saíron as cousas como realmente tiñan pensado, porque plantel e xogadores tiñan dabondo para estar arriba. O que resulta, non sei se estrano, pero polo menos sí que sorprendente, non é ver a Nano incrustado aí na defensa, non? Sí. Xogador que era de gran vocación ofensiva cando debutou no Barça de Luis Van Gaal. En aquel Atlético de Madrid que xogaba de 10 con chegada á área. Bueno, pero pouco a pouco vamos ver esta xogada. Moi ben cortada por Borja Fernández e agora moi ben solucionada con saque de portería. Decíamos de Nano, aquel xogador que destacaba no Barça B, no Atlético de Madrid, pero bueno, o tempo foi no levando cara atrás e o Santa falta de Catalá, pois xa o temos de central respondendo de momento moi ben. Si, tamén é unha solución de emerxencia, non? Solución de emerxencia, pero coa veteranía e experiencia que ten, eu imagino que Ichan e Borja van ter que pelexar moito para deixalo deshabilitado nas xogadas de ataque do Celta. Lembremos que o Racing non ten no día de hoxe nin a Macera nin a Catalá por sanción. Tamén non está Sergio de Paz, o xogador que precisamente marchou do Celta B para o Racing neste mercado invernal. Balón colgado agora sobre a portería celeste, trataba de chegar desde atrás Mendy, pero había fora de xogo, posición incorrecta do futbolista do Racing. Bandeira levantada do asistente do colexiado no día de hoxe, Fernando Román Castelán Leonés, e o colexiado encargado de dirixir este partido. Xoga aí Diego Alende de novo co seu gardameta, a pelota que toca Néstor, baixa ese balón no medio campo o Racing, pelota atrás para Cruz, presionado Cruz, perdeu esa pelota ante Juan Mera. Ollo a Juan Mera, ten a Ichan, vai continuar el, vaise o céspede, pedía falta, di o árbitro que non hai nada, estaba moi preto da acción o colexiado e dixo que non pasara nada nesa xogada. Quen a baixa agora é Gus Ledes, tocou para Borja Fernández, a acción de Borja Fernández, continúa Borja, toca aí de novo para Borja Iglesias dentro da área, Borja Fernández, ollo dentro da área, caese, está pedindo a falta pola entrada de Nano. Pois acción para polémica. Sí, Borja pediu con moita insistencia esa falta dentro de área. Borja non é un xogador que normalmente
sexa dos que máis protestan o árbitro. Agora o árbitro chamao pedíndolle tranquilidade. Destes 8 primeiros minutos, poucas cuestións tácticas a destacar. O Racing está xogando con dos delanteros moi claros, con Mendy e con Joselu, e o problema pode vir por banda esquerda. Hai que atar moi en corto a Dani Benítez, que é capaz de poñer uns balóns en centro moi bons dentro de área, e aí Joselu e Mendy van levar moito perigo. Vamos a verla posteriormente la repetición. Ahora vamos con esta acción de Borja Iglesias dentro del área. O remate do dianteiro. Primeira chegada con certo perigo do filial céltico. Vemos que vai caer Borja Fernández. Ese balón que lle chega ata lo rexeite. Bueno, pues aí quedan as dúbidas. Aí estamos. Pelotazo agora de Víctor Vázquez, o ex capi do filial celeste, ex xogador da canteira viguesa. Falta favorable o Racing, vai na sacar o seu capitán Pablo Rey. Prota que chegou mansamente o gardameta Néstor. Celta intentando ser desde atrás, con balón controlado, como sempre o recurso de Borja Iglesias. Aí fora de xogo por poquito de Chan. Ese recurso de cando as cousas non van, cando non son capaces de enlazar tanto con Guslés como con Borja Fernández. Borja Iglesias sempre o recurso para sair con ese balón controlado desde atrás. Ven agora no apoio con Borja Freire. Aí está o rapaz, tocou, deixou pasar Joselu. Chegaba Mendy ese balón, recupera o filial céltico, faino por medio do seu capi de Kevin. O pelota de Kevin que mandaba para Borja Iglesias, cortou Nano. Toca Nano para Pablo Rey. Pablo Rey buscaba a Joselu. Joselu aguanta ese balón. Ven boa intención de Joselu. O balón que lle quería meter a Armental. Cortou o filial celeste. E Diego Allende, que xoga con Ruller Riera. Este para Kevin. O capitán Kevin, autor dun dos goles do cadro vigués en Pasarón. A pasada xornada estreouse nesta campaña como goleador. En Pasarón houve unha cuestión moi clara, que era que os laterais do Celta subiron muitísimo, e tanto o lateral dereito Kevin como o lateral esquerdo Samu Araujo, sí. Samu, os dous meteron gol. Estrearon os dous como goleadores este ano. Se indica poder ofensivo, que é unha das claves que sempre comentamos deste Celta, a parte ofensiva que teñen os dos laterais, o tanto Juan Mera como Brais en fase ofensiva se cerran para deixar ese carril libre para que os laterais poden subir. Pasa agora ben de Pablo Rey para Joselu. Olla Joselu, aí leva moito perigo. Boa parada de Néstor ante ese lanzamento de Joselu. O ribeirense que buscou porta. Ese balón que despexou Néstor Díaz. A primeira chegada con perigo do Racing sobre a portería celeste. Ese balón que se perdeu, desviado polo gardameta por Néstor, vai ser saque de esquina. Primeiro saque de esquina do partido. Este que vai facer desde o Curruncho o Racing. Semella que pode ser xogada ensaiada para un saque. Non, finalmente non vai ser saque en curto como semellaba para Pablo Rey. Está lle indicando Pablo Rey a distancia a que está o defensa do Celta. Ahora sí, ese saque en curto para Pablo Rey. Busca agora o disparo de Dani Benítez. Saca con rapidez Néstor, buscaba contra para Borja Iglesias. Deixa pasar esa pelota a Víctor Vázquez. Ollo que lle presiona aí a Víctor Vázquez. Borja Iglesias. E os problemas que acaban con ese balón que se perde pola liña de fondo. E saque de esquina para o Celta B.
Confianza, falta de entendimiento entre Víctor Vázquez e o portero Paisa. E Borja Iglesias estaba moi atento. E vamos a ver o córner que saca o Celta. Carnavaita moi noviño, Paisa, 19 anos. Sí. Saque de esquina que fai Gus Ledes, saca a defensa do Racing agora con un traballo defensivo por medio de Dani Benítez, a pelota que volve a Gus Ledes, busca o portugués, ese balón en profundidade para Juan Mera, o centro de Juan Mera, cortou en traballo defensivo agora de Joselu vais a apoiar en Pablo Rey. O pelotazo no despexe da defensa do Racing vai directamente á defensa do Celta. E Samu quen toca para Ruller Riera. Este apoyouse en Kevin para Borja Fernández buscaba o balón para Ichan con Borja Iglesias, aí está Borja Iglesias, aí está o Pichichi, vai seguir o céspede, pero non hai falta, segundo colexiado que estaba moi preto da acción. Agora a entrada claro, de Dani Benítez, chega tarde. imos ver, porque chega tarde o Linier, podería haber fora de xogo, non o sinala, saca, ten que despexar agora Diego Alende provocando o córner. Está Pablo Rey tirado no campo por esa entrada que lle fixo a Borja Iglesias. Vaya, se ve lastimado. Parece que se vai recuperar sen problema Pablo Rey. E segundo saque de esquina para o Racing do partido nesta acción na que hai dúbidas da posición de Dani Benítez, da súa saída. Se repite a situación anterior, hai unha situación que chama atención, que van dos xogadores do Racing, a execución do córner, achéganse dos xogadores do Celta e nun momento dado o estador do Celta manda retrasar a un, esperando máis dentro de área. Agora non, están os dous aí outra vez, chega un terceiro. Sacou Dani Benítez, tocou a defensa do Celta, agora será saque de banda para o Racing. 15 minutos, cuarto de hora xa cumprido en Barreiro, con empates en goles. Celta Media ofrecendo en directo este partido da 25ª xornada do campeonato en Segunda B. Saque de banda que xa realiza o Racing, balón para Nano o coruñés que vai trocar de orientación buscando na banda dereita Dani Benítez, que agora aparecía por esa banda dereita, pero a pelota perdeuse pola liña de banda, polo que será saque para o conxunto vigués. O saque que vai realizar xa Capitán do Ferrol está dolorido. Pablo Rey, hai un xogador do Racing facendo exercicios de quecemento, que acaba de enviar Tena a zona de quecemento. Veremos a ver si ten problemas para continuar ou non. Se esas molestias sería un xogador importante, sí, sen dúbida. Pablo Rey Cabarcos. Si cae despois desa acción na que outra vez botase a man o ombreiro, outra vez, parece ser que está dolorido. A ver como Pablo é un xogador extremadamente importante para o Racing. Esperemos que pueda continuar. O balón que vai chegar mansamente para Néstor Díaz. Lembremos que está xa Iván Villar no banco de suplentes despois de que Rubén Blanco recibira a alta médica e xa está co primeiro equipo. Iván Villar que nestes últimos meses acompañou o primeiro equipo pola lesión de Rubén Blanco. Importante decisión a de Berizzo mañá no tema de porteiros. Sergio fixo Rubén era o portero titular do equipo hasta a súa lesión. Sergio se incorporou, Sergio fixo realmente ben. En calquera caso que sabemos é que acertará, porque sí, calquera dos dous, pero a ver a decisión que mañán toma Berizzo. Xogando Ruller Riera, tocou atrás para Néstor con Diego Alende. Aí está o central sentegués conducindo o balón, sacando esa pelota para Ruller Riera. O catalán ten que retrasar de novo para Borja Fernández. Este apoyouse en curto con Diego Alende toca con Samu. Trataba de recuperar Juan Mera. Temos de momento ningún dominador claro da situación.
Tampouco hubo ocasións de perigo. Saque de banda que vai realizar Cruz. Cruz para Joselu. Recuperou o filial celeste. Aí é Brais. Brais con Borja. Borja para Rullé. Xogando con rapidez agora, tratando de imprimir ritmo a esa pelota o Celta B. Ichan, o centro de Ichan petou nun contrario, será saque de banda de novo para os celestes. O Celta facendo campo moi grande, moi ancho, cos dos laterais moi ofensivos. Saque de banda, vai no realizar Kevin. Kevin con Brais. Kevin buscaba de novo a Borja Fernández. Borja Fernández aguanta o pase, non deu no mal. Cortou Armental. Armental con Pablo Rei, que semella que está un pouco mellor, por lo menos continúa no campo, continúa no céspede. O que sí que semella que ten dificultades aí con Breiro, pero De momento vemos agora como Ferrol vai realizar unha presión alta na saída de balón. E van e a calidade técnica de Brais soluciona ese intento de presión por parte do Racing de Ferrol. Sempre Gusledes o saque. Xogando Diego Allende con Samu Araujo. Esa pelota de Samu Araujo petou en Armental. Balón que se eleva Borja Iglesias. Borja Iglesias aguanta. Ollo que aí ten perigo. Balón que mete Borja Iglesias dentro da área para Brais. Non o puido controlar, demasiado forte ese pase de Borja. E que magua, porque era unha boa oportunidade para os celestes. Era unha boa situación fabricada, como sempre, por si mesmo por Borja Iglesias. Igual o golpeo no pase iba un pouco forte demais, pero tamén parece ser que hubo ali algún problema co bote do balón e Brais non tivo ocasión de controlar e finalizar a xogada. Escoitamos o adestrador do Celta como manda a Borja e a Ichan retroceder na presión. Non está buscando unha presión moi alta o Celta. Quizás pola facilidade que ten aí para sacar a pelota o Racing en defensa, non? Si, quere xuntar o equipo máis atrás, estar máis xuntos, que sexa máis difícil mover ese balón. E Gonzalo, quen xoga con Víctor Vázquez. Víctor Vázquez para Pablo Rei. Agora si, triangulando ben os ferroláns. Ese balón de Mendy que deixou para Dani Benítez. Vai no tocar Samu para Juan Mera. Juan Mera de novo con Samu. Samu xogando de primeira con Borja Fernández. Aguanta Borja Fernández. Aí vaise no apoio con Juan Mera. Vai Ichan o marroquí ante Cruz. Saque de banda para os celestes. Vai nos facer con rapidez neste caso coa chegada na incorporación ofensiva a campo do Racing de Samu Araujo. Samu Araujo vai facer o saque en apoio con Borja Iglesias. De novo para Samu Araujo. Combina con Borja Fernández. Recuperación por parte do Racing. A pelota en profundidade para Joselu. Cortou na Diego Allende. Ben no corte. Moi atentos os defensas do Celta. Sempre destacamos, no Celta B sempre destacamos a capacidade ofensiva de Borja Iglesias, de Ichan. Esta xogada. Pero hai que falar da defensa Pero tamén, hai, sí, no, iba a destacar o papel de Borja Fernández en medio campo. Gusledes é o xogador polo que pasan todos os balóns, pero esas conducións que fai Borja Fernández unha vez que conseguimos roubar balón e como fixas contrarios e a partir de aí empeza a distribuir os xogos son moi importantes.
A saída agora de Néstor, ollo esas complicacións, non? Estivo moi seguro, moi Sí. tranquilo. Dice que era moi importante para o caudal ofensivo tanto de Borja Iglesias como de Chan. Toca ben aí Brais Chan no apoio. Esa pelota non chegou a Brais de novo. A Cuidado porque nos recuperación de cazan Víctor nunha Vázquez contra. con Joselu. Joselu ollou ben a posición de Dani Benítez con metros para avanzar por esa banda esquerda. Dani Benítez chega a liña de fondo, o centro de Dani Benítez, non había ninguén para onde mandou o centro. E a pelota que se perdeu pola liña de fondo. Moita calidade ten o Racing nesa parte ofensiva. Moitísima. Tanto José Lu, exxogador do Celta B, como do Compos, ten unha calidade moi boa. Sempre falamos de Borja Iglesias como un gran dianteiro. Cos seus goles non olvidemos que José Lu leva nesta temporada xa 12 goles, se non me confundo. Sí, A por calidade 20 a pasada. sí. A calidade de Dani, aí rouba moi ben o Racing de Ferrol, cerca de área. Ollo disparo desde el 11 de Pablo Rey. O capi do Racing por riba da portería de Néstor. E a finalización de Pablo Rey. Falábamos da calidade de José Lu, falábamos da calidade de Pablo Rey, a calidade de Dani Benítez. Son xogadores contrastados na categoría e en categorías superiores. E aí onde o Celta vai ter que andar fino, defensa moi atenta, moita anticipación para non permitir eses controles de balón. E Joselu non ten aí demasiada compañía, polo que ten que buscar moi forzado a Mendy. A pelota vais a perder pola liña de fondo. Saque de porta para o Celta. José Lu toma a decisión equivocada porque entraba Dani Benítez solo por banda esquerda. Se en vez de meter ese balón en profundidade a Mendy chega a xogar con banda esquerda, con Benítez nos crearía, dá a impresión que nos crearía máis problemas en defender ese balón. Chegamos ao minuto 25 desta primeira metade en Barreiro, no campo municipal de Barreiro. Celta Media en directo con este 0-0, Celta B 0, Racing de Ferrol 0, partido que abre a 25ª xornada do grupo primeiro de Segunda B. Lembremos cunha victoria o filial celeste conseguiría estar na segunda posición, a esperado que faga evidentemente o Racing de Santander, pero polo menos ocuparía xa esa posición adiantada sobre os santanderinos, os que lembremos, en caso de igualdade a puntos, o filial céltico ten o golaveraxe gañado. Importantísimo. Nesta segunda volta non simplemente se xogan 3 puntos, se xogan 3 puntos máis ese golaveraxe do que falas, Víctor, porque é importantísimo chegar a final de temporada. As posicións vanse ocupar dependendo deses resultados, en principio, entre os dous equipos. O Racing xoga mañá, non ten un partido demasiado complicado ante o Lealtad, pero hai que xogalo e evidentemente Hai que xogalo. É o que decimos sempre, hai que xogalo. sí, porque hai unha cousa que quedou moi clara xa, non? É que os equipos de abaixo nesta segunda volta presentan moitas dificultades. E iso notou no ben o Celta B nos partidos que notou no tivo. Celta B, notou no Racing de Ferrol, que o Celta B conseguiu un empate aquí con Mutilvera a última hora con moitísimo traballo, e o Ferrol perdeu en casa con Mutilvera hai 2 xornadas. Entón os equipos de abaixo están apretando e a segunda volta é moi complicada. Incluso o Palencia na última xornada que xogou aquí o Celta B, tivemos que esperar ata o minuto prácticamente 75 para encarrilar o partido. De momento non hai un dominador claro da situación, demasiadas imprecisións en medio campo. Ningún dos dous equipos é capaz de facerse co poder do balón. Xogando aí Pablo Rey con Víctor Vázquez. Pelota para Armental. O recorte de Armental trata de marchar nesa lateral de área viguesa. O centro que vaise marchar, non, porque o toca en defensa Kevin, vai para Dani Benítez. Non hai rematador, aí debería ter tranquilidade Samu. Estaban pedindo que se apoyara co brazo Samu. A sensación de que non. Non. Xoga Nano. O
Coruñés apoyouse en Víctor Vázquez, o marinense que busca o pelotazo para que corra de novo Armental. Armental trata de baixar esa pelota, pero non, perdeuse pola liña de banda, non puido controlala Adrián Armental, o ex do Coruso. Xoga na liña defensiva o Celta, faino por medio de Ruller para Borja Fernández, este combinou con Kevin atrás de novo para Ruller Riera con Gusledes, aí xoga o portugués de Braga, Gusledes con Juan Mera, apoyouse en Samu para Diego Alende con Juan Mera, tocando e tocando Celta, tratando de que abra liñas o Racing, algo que non sucede. No. Agora trata de chegar Brais Méndez, ollo dentro da área, aí ten perigo, vaise o céspede, e aí saque de esquina. Están pedindo que finxira a caída. Víctor Vázquez é o que reclama. Eu creo que non é finxe. Pola propia acción de xogo vai o chan. É saque de esquina. Segundo, Sí, perdona, Vito. saque de esquina para o filial, pero desde logo penalti non había. Non, pero tampouco era cuestión de tarxeta, é unha acción de xogo. O saque como sempre, a balón parado para Gusledes, que está indicando a xogada. Aí vai o portugués, o balón atrás para Kevin pode colgar, non deixa de novo para Gusledes pode colgar ese balón, si o fai, e quen despexou foi Nano. Trata de marchar Juan Mera, non pode, aguanta ben Pablo Rey, a presión de Juan Mera sobre Pablo Rey, tocou para Paisa, o pelotazo de Paisa, vaise directamente a cuberta de Barreiro, vai ser saque de banda para os celestes. Sí, agora un Racing que xunta moito as súas liñas defensivas. Non quere que o Celta teña eses espacios, eses pasillos por onde penetrar. E agora si hai... No, fora de xogo. Fora de xogo. Era boa idea dese balón en profundidade de Praichan, pero había posición adiantada. Sacou con rapidez Paisa. Temporada pasada aquí en Barreiro 0-1 gañou o Racing de Ferrol. Pero tamén hai que Pero as tener... circunstancias eran, Sí. eu creo que as contrarias. As Un contrarias, Celta sí. intentando sair do descenso e un Racing de Ferrol que viña en posicións de playoff. Non tiña nada que ver, desde logo, con Unha situación totalmente... desta campaña. Sí. Brais non pode perder eses balóns aí medio campo porque pode dar lugar a contras do Racing. Olla Kevin, o pase de Kevin, Evo para Borja Iglesias dentro da área, disparo de Borja Iglesias, sacou Paisa. Foi centrado ese disparo de Borja Iglesias e iso permitiu a Paisa meter as mans e mandar ese balón a córner. Será o terceiro saque de esquina para o Celta B do partido. Outra vez o balón o curruncho nesa banda dereita do ataque vigués, vai no colocar Gusledes para o lanzamento como sempre, a balón parado o portugués. O Ferrol defende con todo o seu equipo, cos 11 dentro de área, José Lu no primeiro pau. Man dereita arriba de Gusledes indicando xogada. Vamos ver os movimentos dentro da área para os que o árbitro está pedindo calma. O colexiado Román, o colexiado castelaironés. A indicación de Gusledes, que segue sendo a mesma, con man dereita arriba, balón que cae rexeitado de novo a Gusledes. Gusledes vai colgar esa pelota dentro da área, o remate que trata de facer o filial céltico, apoyouse aí Juan Mera toca atrás para Samu, pelota interior de Samu ia con dirección a Ichan, cortou na o Racing en labora defensiva que saca xa o filial céltico e Mendy quere recortar e pode facelo con Borja Fernández de primeiras non, porque de segundas estivo máis rápido Borja e cortou aínda que ese balón foi directamente a posesión do Racing. Agora recupera o filial vigués ese balón de Samu para Borja Iglesias, mancouse nesa acción. Outra vez o capitán Pablo Rey, pero continúa a xogada, non se para o xogo por parte do Racing. A chegada con ese centro de Armental, a pelota que vai para Kevin, balón que vais a Brais Méndez, está atendido un xogador do Racing, pero non parou o balón antes o seu equipo, polo que agora non o fai tampouco o filial céltico. Balón que chega a Borja Fernández para Juan Mera con... Ou botamos o balón fora ou xogamos.
Pois están esperando que se recupere Pablo Rey e o que non se entende é que o árbitro non pare o No, ve non que o pare o xogador xogo. está con dolor. Porque aí quen ten que dicir é o colexiado. Claro, pero manda entrar as asistencias, ve que o xogador está con dolor, o árbitro que ten que parar o partido. É certo que antes non o parou o Racing, polo que non había ningún motivo para que o Celta B mandara esa pelota fora. Pero o Racing está na fase ofensiva, igual non se dan conta de que o seu capitán queda tirado no chan, está ás súas costas, pero unha vez que o árbitro ve a situación, sí que debería mandar parar eso. Ten estas accións, eu son a opinión de que eso é unha decisión do colexiado e Sí, que é o colexiado que ten que parar o xogo, senón Claro, se ve que hai un xogador tirado, con xestos de dolor, con acenos de dolor, que ve que realmente non está en condicións de seguir, pois entón manda parar o partido, balón a terra e seguimos xogando. aproveita este parón Alejandro Méndez para dar indicacións tanto a Borja Iglesias como a Juan Mera. Como Juan Mera. Faltanos, quizáis, o Celta faltalle un pouco de velocidade na transición ofensiva. E quizáis un último pase máis seguro entre liñas, buscando os pasillos tanto de Chan como de Borja Iglesias. Devolveu con deportividade o balón o Racing e xa está recuperado Pablo Rey de novo no terreo de xogo. Dúas veces tivo que ser atendido xa nesta primeira parte o capitán do Racing. Hai falta agora de Samu. Poucas oportunidades para os equipos, quizáis esa de Borja Iglesias esa a máis chamativa, non? Sí, a de Borja Iglesias máis a parada de Néstor tamén. para Néstor son as dúas únicas opcións de gol que pude haber no partido. Mas a parada de Néstor a disparo de Joselu, non? Sí. Joselu e Borja tiveron esas dúas opcións. Quizáis máis clara foi a de Borja. Tocamos atrás, toca Racing de Ferrol atrás, colócase, comenzamos outra vez, partimos de cero. Pois hai falta agora sobre Dani Benítez, falta que sinala o colexiado, favorable ao Racing. Voltamos ter neste caso xogador tendido e con dor do equipo racinguista. Sacou xa Nano, escoga Gonzalo para Víctor Vázquez. Este recibe a presión de Borja Iglesias. Juan Mera, perdeu unha Juan Mera ante Armental. Armental entregou a Borja Fernández, ainda que a perdeu tamén Borja. Pablo Rey no cambio buscando demasiado forte ese pase para Dani Benítez, pero controlou cun control de moitísima calidade de Dani Benítez dentro da área. Ollo pase de Dani Benítez, o centro e o balón que se perdeu pola liña de banda, pero ese control, esa deshabilitación do contrario dese xogador do Celta é impresionante. ese control de Dani Benítez é do mellor que pudimos ver no partido. Sí, de momento sí. Desde logo non temos moitos xogadores desta categoría con capacidade técnica como para facer ese tipo de controles. Chamadas a xogadores de elite, non? Sí. Objetivo retivo, non? Ollo agora a entrada de Pablo Rey. Aí sí hai falta e debería haber tarxeta. Debería haber cartón, pero continúa, aplica a lei de avantaxe con ese balón para Ichan dentro da área, recorta a Ichan, o disparo de Ichan. E ao balón que tocou Paisa provocando saque de esquina. E agora quen lle está indicando o colexiado que sucedeu é o asistente. O asistente Estalle dicindo que hai, efectivamente, vai amosar o cartón amarelo a Pablo Rey, pero é o asistente o que lle di ao colexiado que sucedera. Non entendo que o colexiado non lo vira, pero no, é extraño, pero bueno, neste caso o asistente o que está mellor colocado é o que lle di que claramente hai un golpe co cóbado de
Tamén hai unha presión moi forte do banquillo do Sí, Celta sobre para que chegue ese cartón, ¿no? Vaya a ver, cuarto saque de esquina, luego tenemos tiempo de ollar de nuevo ese control de calidad de Dani Benítez, pero atendemos a este saque de esquina de Gus Ledes para o Celta. Nova oportunidade para consulto vigués para o equipo de Alejandro Menéndez. Aí vai ese balón colgado de Gus Ledes. Do primeiro pao non chega ninguén. Tocou na Borja Iglesias. Pelota rexeitada que vai de novo as posesións da liña defensiva do cadro vigués. Tocou na Néstor para Samu. Samu combina con Kevin nun cambio de banda. Kevin o Capi quen se apoya en Brais Méndez. Brais Méndez toca atrás de novo para Roger Riera. Roger Riera vai conducir, vai gañar metros, busca a incorporación ofensiva de Kevin, o centro atrás de Kevin, o balón de Brais, trataba de darlle con calidade ese golpeo do balón. Pelota na contra de Víctor Vázquez para a carreira de Joselu, vai chegar Roger Riera enviando ese balón pola liña de banda. Está animado agora, está rápido o partido. Por momentos parece que isto se rompe. E Dani Benítez con Joselu. Joselu tocando e tocando agora o Racing, faindo por medio de Gonzalo, cambia de orientación, busca na dereita Cruz. Agora sobre control. Esa pelota con bo control de Cruz ante Juan Mera. Cruz manda ese balón para Mendy, Mendy vai saco peito, deixa para Gonzalo, Gonzalo busca na banda esquerda a Dani Benítez. O recorte que quere facer Dani Benítez vai aguantar, vai facer o centro agora sí. Esa pelota que vai chegar por ela Mendy, hai saque de banda para o Racing. Imos ver agora sí, o control. Esa pelota que vai recibir nese cambio de orientación de Pablo Rey. Que control. Impresionante. Que cousa maravillosa. Sí, de Neymar, casi podríamos era decir, que ¿no? decimos antes, son xogadores de elite, son xogadores. Agora hai un problema con Pablo Rey, co árbitro. Lembremos que Pablo Rey ten unha tarxeta por un cobadazo a Gus Ledes, un salto de cabeza. Saque de banda que vai facer o Racing. Aí é Pablo Rey con Armental. Armental perde ese balón o Racing, recuperou una o filial céltico, pelotazo de Néstor para que salte Borja. Toca Juan Mera, Gus Ledes pelexando agora con Joselu. Aguanta Joselu, vai a perder Joselu ante Brais. A saída de Brais, o balón que mete en profundidade para Ichan. A carreira de Ichan, ollo que hai máis rápido Ichan. Vai no derrubar Nano. E vai sinalar, non? Pois non hai falta. Hai córner. Caeu, pero non entendeu como falta o colexiado, polo que será saca de esquina. E ollo coas protestas de Gus Ledes. Sí, porque Gus despois da falta recibida por parte de Pablo Rey está realmente. No, e agora parece ser que o árbitro que o manda a banda debe ter sangue despois do cobadazo de Pablo Rey. Sí, de aí que falara con Gus Ledes. Manda Gus Ledes a banda e o saque neste caso non o vai facer como é habitual Gus Ledes, seno que Juan Mera. Balón pechado, toca Joselu, vaise perder por a liña de banda. Saque para os celestes na banda esquerda. Semella que están atendendo aínda a Gus Ledes e que non pode regresar ao terreo de xogo. Ademais o Celta sabedor de que está con 10 xogadores no campo, está tomándose con calma este saque de banda. E sí, parece que xa está Gus Ledes reposto, pero o árbitro aínda non ollou. Borja Iglesias apóyase en Samu para Borja Fernández, este con Juan Mera. Juan Mera, ollo aí, está o Celta cun home menos pola situación de Gus Ledes, agora está pedindo regresar ao terreo de xogo. Teñen que comprobar que non hai sangue na equipación, que non hai sangue na boca, que é onde levou o golpe.
Celta xa está con 11. Va a buscar balón a área. O pelotazo que manda Gonzalo directamente ás mans de Néstor. Chegou ese balón. Vai a sacar o guardameta do filial céltico. Buscando Borja Iglesias, como sempre, neste tipo de desplazamentos. Toca Borja Fernández. Combina con Juan Mera. Este para Samu Araujo. Samu con Ichan. Quería devolver Samu para Ichan. Non le saiu. A recuperación do Racing. Vaise Mendy. Mendy busca na banda dereita Armental. Cambia de orientación Pablo Rey para a entrada de Borja Freire. Aí ven o rapaz de 18 anos, o juvenil, tocando para Dani Benítez. Dani Benítez dentro da área, o balón de Dani Benítez ás mans de Néstor, con perigo chegou aí o Racing. Dani Benítez ten moito perigo nesa banda esquerda. Temos que estar moi atentos. Brais debe axudar moito máis a Kevin, porque senón esa perigo. Ollo desde el 11, trataba de sorprender Cruz moi ben a Néstor visto, Díaz. moi ben visto por parte do lateral dereito do Racing a posición de Néstor. Entramos no último minuto desta primeira metade, vai lo que queira engadir o colexiado, que será un minuto máis, semella. O que vai engadir a estes primeiros 45 minutos. Un minuto por esas xogadas nas que tivo que ser atendido Pablo Rey, o capitán do Racing. Toca aí Kevin, saque de banda para o Racing. Aí está o cartón arriba de un minuto que vai sumar o colexiado a estes primeiros 45. Tocou Paisa, agora é Armental. Pelexa Mendy con Diego Allende. Vais ese balón Mendy, o debutante hoxe no Racing. Borja Fernández vai ser a última, está para o Celta. Toca Brais con Borja, chegando desde atrás Víctor Vázquez, o corte. Ruller Riera, insiste Gusledes no pase para Brais Méndez, aí con Borja Iglesias. Borja Iglesias non se entendeu agora con Juan Mera, pelota que parchou pola liña de fondos. Haberá saque de porta para o Racing. E aquí pouco quedará, acabará a primeira parte. Final dos primeros 45 minutos en Barreiro, con ese empate sen goles. Resumo, Xosé Valtierra, do que foi esta primeira metade. Unha primeira parte no que ningún dos dous equipos foi capaz de facerse co dominio do balón. Bastantes imprecisións nos pases, bastantes imprecisións nesas xogadas de ataque. En defensa os dos equipos están ben, están anticipándose ben, están interceptando ben os pases. Ben en defensa, pero o que decimos, en ataque dúas ocasións, unha por parte de Joselo, a parada de Néstor, outra por parte de Borja Iglesias, a parada de Paisa, e ofensivamente pouco máis. O Celta intentando facer o seu xogo habitual coas subidas dos laterais, pero Ferrol, equipo experimentado, equipo con calidade, que nas contras ten muitísimo perigo, sobre todo en banda esquerda con Dani Benítez, que tivo un par de ocasións claras. A ver, na segunda parte que nos separa, a mí me dá a impresión de que isto non vai variar moito na segunda parte, non vai ser un partido atractivo para o espectador, pero é un partido, como está sendo, moi disputado por parte dos dous equipos. Vamos a hacer un breve descanso para neste tempo de lecer, neste tempo de espera da segunda metade, pero antes desa volta, dese regreso, deixamosles un vídeo dos contidos de Celta Media que seguro son do interese de todos tras unha campaña que está sendo máxica para o club vigués, neste caso a historia dunha paixón. Próximamente en Celta Media. La afición por las camisetas empieza un poco por casualidad. En uno de mis viajes en Londres, en Camden, llego a una caseta donde hay infinitud de camisetas y separada una de Maciño. Pregunto por qué está separada y por qué es la más cara y me dicen que porque es Maciño. En ese momento me doy cuenta de que
de que en casa tengo un tesoro y que tengo que centrarme en conseguir las que me faltan o de jugadores que me faltan. Y ahí es el momento en que empiezo a, pues un poco a esto de coleccionar e intentar conseguir tanto jugadores que me faltan como camisetas que no tengo. Esa te la doy por válida. Vive, soña, comparte.
estamos. Guille, estaba ahí, está ahí. Está ahí con David, mira, ahí con David. 1, 2, 3 filas, mira, comiendo pizzas. Con calma y tranquilidad a ver los actardones. No, que en Radio Marca no me quieren. Últimamente no me quieren. Si te quieres. No era mala opción, o sea que... Bueno, yo creo que sí, Yo creo que sí. Aparte por velocidad de Ichan iba por delante. Vámonos, eso no lo tengo. Mira, está lesionado. ¿Qué pasó? Ahí. Bueno.
Saúdos de novo desde o campo municipal de Barreiro. Está a piques de comezar esta segunda metade entre o Celta B e o Racing de Ferrol despois de uns primeiros 45 minutos con empate sen goles en Barreiro. Unha primeira metade na que houbo sobre todo unha xogada polémica. Aquí imos ver de novo esta acción na que vai caer Borja Fernández ante Nano, en a que semella que pode haber penalti de Nano a Borja Fernández, pero que non sinala o colexiado castelán leonés Román. Está a piques de comezar esta segunda parte sen cambios nas dúas formacións con respecto aos que iniciaron o partido. Vai ser o Celta B que empoña o balón en xogo, rodando xa a pelota sobre o céspede do Municipal de Barreiro. Ese balón que vai chegar a Borja Iglesias, controlou no Brais Méndez trata de continuar, o balón que colgaba para que aparecera na banda esquerda Juan Mera. Para Juan Mera precisamente chega esa pelota. Gusledes con Diego Alende xogando na liña defensiva agora. O filial vigués Xosé Valtierra. Que esperamos desta segunda parte? Pois unha segunda parte que esperemos que mellore a, digamos, a calidade do partido para o espectador, que na primeira parte que sexa máis vistoso, porque a primeira parte foi moi disputada pero con pouca calidade, repito, para o espectador. Esperemos que melloren. Eu creo que o Celta deberá cambiar un pouco o seu sistema. Imagino que, como sempre, o adestrador do Celta meterá algún xogador entre líneas por dentro para buscar ese último pase que lle dea opcións tanto a Chan como a Borja Iglesias. E por parte do Racing de Ferrol seguimos vendo o mesmo sistema, dúas liñas moi xuntas, dúas liñas de 4 moi xuntas defensivamente, e o Celta con eses balóns longos buscando por detrás da liña defensiva non creo que teña moito éxito na faceta goleadora. Entón, a creación de espacios ten que ser máis, como diríamos, esa creación de espacios máis motivada por parte dos xogadores de Celta. Ten que crear eses espacios con máis mobilidade, ocupalos e despois ter a opción de conseguir ese gol. Estamos vendo a Joselu. Ollo a Joselu, porque aí é onde pode levar moito perigo cando recibe eses balóns na área. Pelota que vai chegar atrás para Paisa. Estivo moi ben Paisa na única intervención difícil que tivo no partido ante Borja Iglesias. Sí, é un aspecto moi importante dos porteiros, que nas poucas intervencións que teñen ao longo do partido, que a pesar de estar fríos, que non lle están chegando moitos balóns, que respondan nese momento, porque é o que se lles pide. Ollo agora a Kevin, non pode Kevin proseguir con esa acción, deixa Nano para Paisa. E Néstor tamén tivo unha moi boa parada, José. É o que dicíamos, hai moi poucas actividades tanto dun portero como de outro, moi poucas accións defensivas, pero xusto cando tiñan que estar, estiveron. E iso é importante porque lle dá moita confianza aos seus compañeiros. Vemos outra vez como o Racing monta as dúas liñas de 4 defensivas, deixa moito espacio entre a segunda liña defensiva e a liña de dianteiros, e aí o que estábamos dicindo, esas aparicións de Borja Iglesias entre liñas, recibir esa balón de espaldas á portería, dando opcións aos seus compañeiros. Senón o Celta vai se estar pegando contra dous muros constantemente. Xoga Gusledes con Diego Alende. Ollo ese balón complicado para o seu guardameta, para Néstor Díaz, mandou uno directamente fora. Estaba moi presionado por Mendy, non quixo complicarse. Entón aquí hai dúas opcións: ou moita mobilidade por parte dos xogadores en xogo estático, ou moita rapidez na saída das contras, e o Celta non se está caracterizándose por esa rapidez na saída das contras.
Recuperou aí Gusledes para Brais Méndez desvarou, pero puido continuar co balón nesa parede que fixo agora con Juan Mera busca ben a entrada de Ichan con Paisa, a saída de Paisa que evitou que ese balón chegara a Ichan. Se a xente protestaba porque pon un pé fora da área, pero que o que ten que estar dentro da área é o balón é o que marca si a posible man. Balón dentro da área sen problemas. Era o que estábamos dicindo, se o Celta sai con velocidade, vimos como agora e agora outra acción. A la entrega, nada, recuperación con rapidez do filial céltico. Gusledes, a pelota que chega a Borja Iglesias non que magua porque entraba. Sí, pero ese pasillo non estaba, non o tenía moi claro, estaba moi cerca de él como para meter ese balón e que tivese éxito Borja Fernández. Pero era o que estábamos dicindo, con velocidade son capaces de romper a o posicionamento defensivo do Racing de Ferrol, e en caso de que esa velocidade non se dea, que o xogo sexa máis parado, máis lento. Bo pase agora de Brais de novo para Ichan. Está moi activo agora o filial céltico nestes primeiros compases da segunda metade. O recorte de Ichan na liña de fondo, ten que retrasar para Kevin vaise ao céspede, hai falta de Pablo Rey, falta que sinala ademais o asistente do colexiado castelano-leonés. Velocidade no saque, que decía velocidade no saque, pero o árbitro cortou a xogada porque o balón non estaba situado na posición correcta, según él. Vai colocar de novo Gusledes, por tanto, esa pelota. Agora a incorporación dos centrais do Celta B. É moi importante neste caso, nun partido tan trabado, onde hai tan poucas situacións de gol, estas situacións a balón parado ás veces son as que deciden os resultados finais. Indicando xogada Gusledes. Tamén está Juan Mera, Gusledes, o balón colgado, remate, sacou a... non, tocou. Neste caso o Celta, as protestas de Diego Allende. Non lle costa o cartón amarelo, porque o árbitro pues prefire aguantalo. Tampouco foron protestas. Sí. Demasiado. Foi unha protestiña, sí, pero non foi nin con xestos, nin erros, foi unha cousa suave. Lembremos, está apercibido de sanción, están apercibidos de sanción este partido dous xogadores do Celta, que son Borja Fernández e Ichan. Saque de banda que realiza, non, ia facelo con rapidez Dani Benítez, pero deixa para que sexa Borja Freire, o rapaz de 18 anos, juvenil, que hoxe ten que ocupar un sitio no primeiro equipo polas baixas, e non é o único, porque hai tres xogadores juvenis, estaban tres xogadores juvenis na convocatoria do Racing. Vaise agora Brais, bo pase de Brais para Ichan, olla Ichan, aguanta Ichan, ese balón na lateral de área ante Nano, o recorte de Ichan, non, diouse aí un poquinho co balón. Sí, esas ocasións son as que a borde de área temos que aproveitar, porque non se van dar moitas, ou non se deron moitas ata este momento. Pelota que toca Diego Allende para Gusledes con Diego Allende. Aguanta Diego Allende para que chegue Kevin apoyouse ben en Brais Méndez devolve para Kevin trataba de marchar, chegou desde atrás nese corte defensivo de Nano. Unha situación ofensiva que parte dunha saída a presión a Dani Benítez, deixa o espacio que ten que marcar libre, e por aí ven moi ben Diego Allende a Kevin nesa situación, mete ese balón en banda e aproveita, é dicir, no momento en que o Racing se descoloca un poquinho, o Celta está moi vivo para aproveitar esas situacións. Cortou de novo no sexto saque de esquina, primeiro da segunda metade, sexto do partido para o Celta B. A ver si aproveitamos. Van 6, e era o que estábamos dicindo, un partidos tan trabados, estas situacións a balón parados son extremadamente importantes. Vai no botar como sempre con
Man dereita levantada, Gusledes indicando xogada. Busca o primeiro para o Nese, salto a pelota na que caía Ollo a Borja Iglesias. Chegou para o remate, pero había demasiados xogadores aí, era difícil atopar un oco. Sí. E agora unha gran parada de Brais Méndez, porque o árbitro pitou man. Sacou xa o Racing por medio de Nano. Nano con Paisa. Pelotazo de Paisa para que salte vindo desde atrás. Ese traballo de Samu. Balón que se vai perder por la liña de banda. Saque de banda para o Racing. Estamos con 10 minutos xa da segunda metade. Celta Media ofrecendo en directo este partido da canteira celeste, este partido do filial celeste diante do Racing de Ferrol, no que o cadro vigués busca unha nova victoria para tratar de ascender unha posición máis na táboa. José Lu busca agora a Mendy, ollo a Mendy, Mendy marchou por moi pouquiño, puido ser chegar a evitar o Santo para Mendy. A gran oportunidade para o debutante no Racing nesa xogada na que diante de Néstor cruzou un pouquiño de máis e marchou a pelota fora. A mellor, sen dúbida, do partido, esta que tivo Mendy. Unha ocasión moi clara por parte de Racing de Ferrol, parte de unha situación de contraataque onde pillan a defensa do Celta descolocada e aí o xogador tuvo unha opción clarísima. Temos agora a Néstor tirado no chan, está sendo atendido polas asistencias. Creo que parte dun golpeo, dun golpe que se dá contra o compañero de... Vamos ver a repetición. Non a temos aínda. Eso xa estaba a xogada acabada de acción de ataque do Racing, desa oportunidade clarísima para Sergio Mendiguchía, xogador que contáramos na primeira parte que saiu da canteira do Atleti e que mesmo chegou a debutar en primeira co Sporting de Xixón. Pues acaba de ter unha oportunidade moi clara na súa estrea como xogador do Racing para poñer o seu equipo por diante no marcador. Aguantando Nano, vaise o céspede, aí Pablo Rey. Hai falta que indica o colexiado. Saca con rapidez o Racing. Cortou unha en liña defensiva Diego Allende. Gusledes demasiado forte, pero chega ese balón a Borja Iglesias. Borja Iglesias para Brais Méndez. Non estivo rápido Brais. Esa ten un troco preparado Alejandro Menéndez. Está Joao Gómez preparado na banda. Aposta do noso profe Xosé Valtierra. Pois o que máis veces sae nos cambios do Celta aí Chan, pero dame a impresión que vai apostar por Juan Mera. Pois sí, Juan Mera. Premio. Aí temos a oportunidade que antes errou Mendy, na que por moi poquinho se lle foi. Esa foi a mellor ocasión do partido e vémolo troco. A sustitución no Celta B, a entrada de Joao Gómez, o portugués de Futsal, que entra no campo sustituindo a Juan Mera. Entrará, por tanto, xogador por xogador, non hai ningún cambio táctico, non? Un poquinho máis de velocidade, quizás, por parte de Joao. A entrada agora se o árbitro pita falta ten que sacar de tarxeta. Nano, vai ver cartón Nano. Polo golpe sobre Borja. Nano, o coruñés, o que viu este cartón de novo por un golpe co cóbado, o mesmo que sucedera no cartón anterior, sí, que fora para as Pablo dúas, Rey. Saltos de cabeza. Gusledes o saque da falta, como sempre. Temos a Diego Allende, a Roger Riera na parte de atrás, no segundo pau. Bota esta falta
Gusledes sacou unha Nano en liña defensiva. Perigo Dani na Benítez, contra, pero aí fora de xogo de Joselu. Aí bandeira arriba do asistente, estaba xa reclamando os dous xogadores da liña defensiva do Celta. Tiñan claro que Joselu saíra de posición incorrecta. Agora é Gusledes que manda o pase, cortou no co peito Nano. Nano apoiouse en Gonzalo, Gonzalo toca para Cruz. A presión de Joao Gómez, a caída de Joao Gómez. O árbitro non sinala nada. Ya va a quedar ahí enganchado con Cruz, Joao Gómez. Toca Néstor, Néstor para Diego Allende, Diego Allende con Borja Fernández. Perde una porque tocou Armental, pero é saque de banda para o cadro celeste. Sacou una Samu con Gusledes, conduce Gusledes. Busca Gusledes, a entrada de Armental, continúa Roger Riera para Kevin. Kevin busca o centro, peligro. podía chegar Borja Iglesias, pero estivo ben no corte Nano, provocando o séptimo saque de esquina favorable ao filial céltico. 15 minutos da segunda metade en Barreiros, en goles, pero polo menos co xogo moi activo nestes últimos compases. Era o que estábamos comentando antes, que o Celta ten que buscar esa velocidade para non deixar o Racing de Ferrol montar esas dúas liñas defensivas. Outra vez Gusledes para o saque desde o Curruncho. Ese balón que vai botar o xogador portugués. Aí está Gusledes, balón que colga no primeiro pao. Trata de sacar e fai no Cruz. Cruz para Borja Freire. Vai chegar na traballo defensivo, empurrado por Dani Benítez. Joao Gómez pide disculpas Dani Benítez por ese empurrón sobre o portugués. Claro que as contras despois de córner por parte do Racing de Ferrol son moi complicadas, porque como están defendendo con 11 xogadores fora de área, o Celta sempre deixa dois xogadores atrás facendo as vixiancias e sempre están de cara e é máis fácil para o Celta cortar esas contras. Telegrafiou ese pase aí Gusledes. Agora ven o traballo defensivo cortando a entrada e o enfado de Gusledes, que lle podía costar un cartón amarelo. Está desde a primeira parte, desde que recibiu o cobadazo por parte do capitán do Racing de Ferrol, está moi revolucionado, digámoslo así. Neste caso enfado consigo mesmo, pero porque o árbitro interpretou así, pero segue protestando o árbitro por esta xogada tamén. tocou Borja e saque de banda para o Celta. Está me gustando moito este juvenil do Racing. Sí, que con 18 anos pasou o partido que está facendo Borja Freire. Non está notando ese salto de juvenís a segunda B. Contando con que ademais o juvenil do Racing de Ferrol, se non me confundo, está en Liga Nacional, non está en División de Honor. Porque ainda hai un salto máis dentro da categoría juvenil e me está gustando. Balón que chega, pero había fora de xogo de Joao Gómez. Estaba esperando o asistente a que tocara o balón. En o momento que tocou, pois levantou a bandeira. Talle pedindo Alejandro Menéndez aos seus xogadores eses cambios de orientación para mover as basculacións, para mover esas basculacións ao Racing de Ferrol e que aí aparezan os ocos e os pasillos interiores. O Celta de momento non lle están aparecendo. Ei, entrada moi fea. E o capitán e o Racing de Ferrol vai se quedar con 10. Pois sí. Segundo cartón amarelo para Pablo Rey, que chega neste minuto 18 da segunda metade e vai quedar con 10 o Racing. Pablo Rey Cabarcos, que mira un primeiro cartón na Son dúas accións feas. A primeira é por un cobadazo a Gusledes, un salto de cabeza. Nesta é unha entrada co pé por diante. E polo tanto eu creo que as dúas tarxetas amarelas son merecidas. Queda prácticamente media hora de partido, empeza un partido novo. A ver como plantexa o Celta xogar contra 10. Automáticamente o Racing de Ferrol vai facer un cambio. Sí. Entra Juan Martínez.
por Mendy. Saca un dianteiro e va a reforzar o medio campo. Pues ese primeiro troco no Racing de Tena, de Miguel Ángel Tena. Primeiro que se retirou foi Rei Cabarcos pola expulsión e agora, con tempo, sen presa ningunha, tamén marcha Mendy, que tivo a mellor oportunidade do partido a toda agora. Unha ocasión clarísima. Cando podemos veremos esa repetición dese cartón que viu que lle costa a expulsión a Pablo Rey. Ese segundo cartón amarelo para o xogador do Racing, que supón que pois desde este minuto 20 vai xogar en inferioridade numérica o cadro racinguista. Está esperando o colexiado que se retire do campo Pablo Rey. Que ten que ir directamente ao vestuario. Unha vez expulsado. Neste caso está esperando que se retire do campo. Outro día vimos no Camp Nou como Luis Suárez foi expulsado e non se quiso retirar e ali quedou, non? Sí, pero en vez de caerlle un partido de sanción, sí, pero que caeronlle dous. Quer dizer que é curioso que en primeira división non se tomen na élite ese tipo de medidas e que sí que se toman, pues por exemplo aquí na segunda B, ¿no? De comprobar que efectivamente... Sí, comprobar que... me imagino que será máis fácil comprobar en Barreiro que no Camp Nou. Bueno, pero tamén é certo que no Camp Nou teño un cuarto árbitro. Teño un cuarto árbitro, claro. E aquí non o temos. Que ademais sabía perfectamente que o xogador do Barça non se marchara para a caseta como tiña que facer, ¿no? Por certo que marcou no día de hoxe Luis Suárez. Está gañando o Barcelona 0-2 no descanso en Vitoria o Alavés. Esa final de Copa anticipada que... Un Alavés de triste recordo para os celtistas esta temporada. Tocou en liña defensiva o Racing. Moi ben, anticipando Roger Riera. Para Kevin con Ichan buscando ese balón que corta xa o Celta. Borja Fernández agora semella que volcado o cadro de Alejandro Menéndez, sabendo que ten superioridade numérica, ten que ir a polo partido, ten que ir a por eses 3 puntos. Gusledes, o pase de Gusledes para Ichan, o pase de Ichan, Borja Iglesias, ahí está Gusledes, tocando para Brais, gol. Gol de Brais Méndez. Do Celta, o gol de Brais Méndez, o mosense. A zurdiña de ouro do cadro vigués, aí apareceu Brais Méndez. Os seus 19 aniños de Brais Méndez que volta a marcar, xa a marcar a fronte a Arandina, tamén ante o Tudelano, pechou así o ano 2016 co gol diante tamén do Guijuelo, abriu a faceta no 2017, pero fai o seu quinto tanto da temporada, quinto gol. Unha acción moi veloz, Paredes, primeiro toque. Era o que estamos pedindo, era o que estábamos comentando sobre o Celta B. Esa velocidade na circulación de balón. Vimos que no momento en que esa circulación de balón se converte nunha circulación veloz, foron quen de romper esa defensa do Racing de Ferrol, a topar ese pasillo, a topar ese espacio e adiantarse no marcador cunha situación de xogar contra 10, adiantaste no marcador psicolóxicamente importante, porque además adiantaste no marcador un par de minutos despois da expulsión do xogador, entón é un mazazo moi grande para o Racing de Ferrol, a ver se é capaz de recuperarse, a ver como se recupera, e esperemos que o Celta agora aproveite os espazos que deixe o Racing. Se decíamos que estaba volcado o equipo despois de saber que con superioridade tiña que buscar pois eses 3 puntos, pois así é como chega este gol de Brais, que é o primeiro do 2017. Acabou
pechou o 2016 marcando diante do Guijuelo e abre a súa faceta goleadora neste 2017 con ese balón que a verdade tivo que empurrar porque lle deixou moi ben Gus Ledes, que non buscou o disparo persoal, un Gus que non leva ningún gol a toda agora nesta campaña. Non, pero Gus aí é suficientemente inteligente como para saber que o que importa agora é o equipo, non o lucimento persoal. E aí Gus foi tremendamente inteligente, moi inteligente tamén por parte de Brais de aguantar, porque é unha situación na que facilmente te podes meter en fora de xogo. Aguantou moi ben por detrás da defensa e aí estamos, ese 1-0 e agora a Celta con tranquilidade. Balón que busca Borja Aí, Iglesias, non chega, Borja vai chegar Brais Méndez de novo, autor do gol do filial céltico, aguanta, toca en curto para Borja Iglesias dentro da área, trataba de combinar de novo con Brais, o disparo de Ichan, en dous tempos faise con el, Paisa, Sergio García Paisa, o gardameta do Racing, tocando o Racing en liña defensiva, faino por medio de Nano con Gonzalo aguanta, cambia pero perde, entrega de primeiras para o Joao, aínda que Joao non puido controlar ese balón. É Joselu quen aguanta a pelota, vai a tocar despexe de Ruller Riera. Imos ver a do filial céltico, que boa xogada por parte do cadro vigués nesa combinación, que ben ya toca Borja Iglesias para Gus Ledes dalla directamente a Brais para que só teña que empurrala. A combinación Borja Iglesias, Gus Ledes. Bo robo por parte de Joao. O roubo de Joao para Borja Iglesias. Borja Iglesias quería tocar, aí non pode porque cortou a defensa do Racing. E Gonzalo, por unha parte está o tema de xogar en inferioridade, pero por outra tamén parece como que baixou, non, un chanzo físicamente O Racing de Ferrol, non? Sí, e tamén que o Celta no principio da segunda parte saímos convencido de que tiña que darlle máis velocidade ao partido. No momento en que se amosou esa velocidade chegaron 2-3 situacións perigosas para o Racing e a expulsión foi importante. E sobre todo o que dicíamos antes, Víctor, ese gol pasados 2-3 minutos despois da expulsión. Vamos a esperar agora ese centro de Kevin. O centro de Kevin vai se perder pola liña de fondo. Vamos ver tamén repetida a acción da expulsión de Pablo Rey, xogada que pode ser determinante no partido. Esa acción chega tarde, realmente chega tarde Pablo Rey. É unha Claro, que tampouco, un cartón claro. E o Celta tampouco lle deu opcións ao Ferrol de adaptarse a esa nova situación e de facerse forte con esa nova situación. Ese gol tan rápido foi importantísimo e agora estamos vendo un partido totalmente distinto. Celta máis confiado, máis sereno, sabedor de que vai por diante no marcador, e un Racing que está intentando defenderse e intentar sair con algunha contra, algún balón con Joselu, aproveitando a velocidade, o xogo de Joselu e a velocidade de Dani Benítez, intentarán conseguir ese empate. Pero xa Kevin está moi metido, Dani Benítez ten que vir defender moi atrás. Agora vemos tamén a Sam, os dos laterais do Celta moi abertos, moi profundos. E así o Celta está metendo Racing de Ferrol no seu campo. Vaise Kevin, vai chegar Borja Freire no corte, ben ese traballo defensivo agora outra vez o juvenil do cadro ferrolán. Saque de banda para o filial celeste, vai no facer Kevin. Brais aí ten que facerse máis forte, ten que armarse máis con esa cobertura de balón, ten que armarse máis, non permitir que chegue o xogador de Ferrol pola espalda e perder ese balón con tanta facilidade. Tocou. 5 tocou Diego Allende. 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 5 tocou Diego
busca ben en profundidade Roger Riera e Chan. A pelota que se perde pola liña de banda, saque de novo para o Racing. Vemos a disposición habitual do Celta en defensa, coas dúas liñas de 4, cos dous con Bres nunha banda e João na outra, que despois ofensivamente, unha vez que o Celta recupera, cerranse para deixar os carriles libres os dos laterais. Isto en Pontevedra outro día no Campo Grande víase clarísimamente, fixeron a perfección na primeira parte. E aí o que dicíamos antes, o gol de Kevin e o gol de Samu. Non é fácil ver que os teus dous laterais nun partido fora de casa son quen de facer os dos goles. Mira o desmarque de Borja Iglesias no segundo pau. Centro, ollo a erro, pero ese erro que non pode aproveitar o Celta. Paisa despexe de Paisa que vai directamente a Gusledes. Gusledes toca para Brais, pero non vai chegar. Esa pelota que se perde pola liña de banda. Dicíamos que se cumpriu a primeira media hora de xogo desta segunda metade con ese marcador de 1-0. 1-0, victoria para o filial céltico. Tocando Roger Riera para Kevin de novo. Kevin busca o toque en corto con Ichan. Aí Ichan elixiu a peor opción, porque por aí é por onde había máis contrarios. Corta agora Samu con Joao Gómez, que vai retrasar, non? Retrasar o balón non era necesario. E Borja Fernández con Diego Allende. A conducción de Diego Allende, o central santiagués, apoiouse de novo no vigués en Borja Fernández. Agora é o Racing o que ten que presionar e buscar roubar balón. O que ten que tratar de estirar un pouco as súas liñas, porque Claro, porque é o que está perdendo. De momento a derrota é para eles. Problema que se estiras moito as liñas e con 10 aí entra Joao moi ben desde atrás. desde atrás, ollo E aí que vai chega, Chan, disparo. matou o de defensa. Chan, sí, Matouno. na faciana a Víctor Vázquez. Mutísima potencia no tiro de Ichan. E iso te caza por sorpresa. E probablemente Víctor Vázquez, cando se recupere, non recordará absolutamente nada do que pasou nos últimos 5 segundos. Era o que estábamos comentando. O Racing de Ferrol, o que ten que estirarse, buscar esa situación de gol, intentar empatar o partido, pero tamén saben por outra parte que no momento en que se estiren, o Celta nas contras é un equipo moi potente, con moita velocidade e con moi boas finalizacións. Pois aplausos da bancada, sen dúbida, para un exxogador do Celta, un exxogador Pero fíxate, do filial tamén. por que razón e motivo o xogador do Racing de Ferrol agora ten que sair do campo e deixar o seu equipo con 9? Eu hai cousas no mundo do fútbol, do regulamento do fútbol, que non entendo. Vai ser o saque de esquina, oitavo do partido para o filial céltico. Desde o Curruncho. Balón que colga e saca xa a defensa do Racing. Xogando Diego Allende. Incorpórase de novo Víctor Vázquez xa no terreo de xogo. Víctor Vázquez, lembremos, decíamos que ex capitán do filial céltico, chegará a debutar incluso a camisola do primeiro equipo celeste da man de Paco Herrera alá polo 2010. Son 4 temporadas as que leva no Racing, feito que leva agora mesmo o brazal de córner, de saque de capitán. esquina. Sí, Saque, eu creo que saque de banda, ¿no? Saque de banda, sí. Saque de banda Por pouquiño, pero celestes. saque de banda. Xogadores do Celta con calma, sen presa.
Presa Non non ten ten ninguna, situación tampouco controlada. Racing reclama, non? Racing- Outra situación reclamarían un pouco esa lentitude de ir a polo balón. No, pero saben que están nunha situación complicada neste momento. Semellas en folgos o Racing neste momento. Neste momento sí, dá a impresión de que o Racing ten a súa gasolina moi xusta para acabar o partido. Pois mira, falando da situación, o Racing vai facer 2 cambios. Eu apostaría por Dani Benítez, fíxate. Un vai ser Armental en banda dereita. Entrando Bicho, o coruñés Bicho. Xogador importante que foi titular nos últimos partidos. E outro Dani Benítez que semellaba estar xa E Brais Abelenda. bastante cansado. A máis de Bicho, quedou sen xogar Laro Setién, o fillo de Quique Setién, que tamén está no Racing. Sí. E marchan Dani Benítez, Armental. Entran Brais Abelenda. Cambia as dúas bandas. Imagino que buscará unha situación de contra de velocidade. Borja Iglesias aí aguantando na frontal. O balón que tocou precisamente un dos xogadores que está hoxe, pues, dos juvenis que está hoxe no partido, como é o caso do Borja Freire. Trataba de aguantar esa pelota aí Juan Martínez. Saque de banda. Non comentamos, Víctor, nada, pero é destacar a cantidad de xente que se achegou hoxe a Barreiro nunha hora 4 menos cuarto da tarde, non unha hora fácil para ver fútbol, para chegarse a Barreiro, pero hai unha entrada realmente Boa, sí. boa. Temos Moi toda a boa. grada de Barreiro prácticamente chea. En frente a cámara poderá darnos a imaxe de que tamén hai moita xente, unha entrada realmente que este Celta B este ano está chamando moi bons resultados e está chamando bo fútbol, e o resultado do domingo pasado contra o Pontevedra foi realmente importante. Sen dúbida, esa boa clasificación, esa excelente campaña que está facendo o equipo de Alejandro Menéndez, agora mesmo con esta victoria estaría na segunda posición da táboa, evidentemente esperando que faga mañá o Racing de Santander diante do Lealtad no Sardinero. Tamén o Barça nestes momentos é líder, non? Sí, pero bueno, con 3 partidos Esperando con 3 partidos con menos 3 do Real partidos Madrid. menos ao Real Madrid. Cosas do calendario. Aí trata de marchar Bicho, o xogador da canteira do Depor, que a pasada liga estivo no Compos, e con seus 20 anos vive esta temporada no Racing, o de Sada, que leva 3 goles no campeonato. Deles, precisamente, na primeira volta foi diante do Celta B, porque hai que lembralo, o Celta B, a primeira derrota do campeonato foi diante deste equipo, na Sí. Malata por 2-1. Tarxeta, e estas son as cousas que o Celta B debería de evitar nestes momentos, porque estas faltas o único que fan é favorecer o Racing de Ferrol, que nun balón parado te pode sorprender. Cartón amarelo, pois, Para Samu, para creo. Samu. Este non era dos xogadores. Samu, cartón amarelo para o Celta, non era dos xogadores apercibidos. E terceiro cartón, no, primeiro cartón para o Celta B por 3 que viu o Racing, un dobre para Pablo Rey. Moi seguro Néstor, con moita autoridade. Pero a que estábamos comentando, o Celta non debe permitir estas faltas cerca de área, estas faltas laterais, porque de momento é a única opción ofensiva que está tendo o Racing de Ferrol. Diego Alende, o pase para Brais, olla ben a entrada de Borja Iglesias, aí fora de xogo, indica o asistente. Dúbidas. Desde aquí sí. Desde aquí sí. O asistente está en mellor situación. A opción que daba a Borja Iglesias é unha opción moi boa.
Vemos a Paisa, balón que chega a Borja Fernández, o traballo defensivo de Borja, este toca para Brais, non se entendeu con Borja, mandou esa pelota pola liña de banda, verá saque para o Racing. Vai facer o saque Borja Freire. Gonzalo. Bicho quen se apoia en Joselu. Joselu trata de facer o centro, corta en liña defensiva Ruller Riera, deixa para o pelotazo de Samu. Trata de marchar Borja Iglesias, pero cometeu falta sobre Nano. Creo que o Celta debería ter máis tranquilidade. Non é necesario que Samu pegue ese pelotazo arriba buscando a Ichan e a Borja, porque están lle dando opción, está revivindo o Racing de Ferrol. Vai golpear Paisa e vai meter o balón cerca de área e calquera rexeite. Non saben que hai a posibilidade, ¿no? Con eses balóns colgados. Sacou ben no traballo defensivo agora Borja Iglesias. Nano un xogador con moita corpulencia, José un xogador moi fino nesas situacións. Entón o Celta debería baixar balón, tiki-taka, toque, rondo, temporizar e rematar o partido sin problemas. Sacou unha aí en traballo defensivo Gus Ledes. Pode cortar ben de novo Kevin, pelexa agora Ichan. Estamos no 40, piques de chegar ao 41 desta segunda metade. Vai tocar aí no traballo defensivo Joao Gómez, vai a perder esa pelota por liña banda e non hai máis trocos de Alejandro Menéndez. Non. Polo momento, somente esa sustitución de Joao Gómez, pero mantén o resto de xogadores, aguanta, ten dúas posibilidades máis. Estalle pedindo Chan que non baixe tanto, que non replegue tanto. E o Celta que debe ter balón. Outra é Samu sacándonos o balón de enriba. E o Celta non debería sufrir nestes últimos 4 minutos. Hai xogadores facendo exercicios, pero prefire non facer polo momento modificacións. Alejandro, ainda que parece que agora está mirando para o banco e está sopesando esa posibilidade de introducir algún troco. Están vendo cara aos xogadores suplentes. Lembremos, entrou Joao Gómez, pero están aínda Agus Medina, Adrián Castellanos, Robert, Dani Molina e Adrián Rodríguez como posibilidades para sair no que resta de partido. Psicolóxicamente podría ser importante para o Celta mostrar o Racing de Ferrol a finalización do partido facendo eses cambios. Pero fíxate que agora Nano está prácticamente xogando como nos seus... A carreira, pois bandera arriba, posición adiantada de Ichan. Decía que Nano está xogando como nos seus tempos pasados na primeira división, como fai Piqué no Barça, como facía Lesanco nos seus momentos, está de dianteiro. Directamente o ataque. Moita corpulencia, moita veteranía, moita experiencia. E o Celta sigue concedendo situacións que non debería. Está Adrián Rodríguez preparado para entrar no terreo de xogo. Vai ser a segunda modificación que faga Alejandro Menéndez. Ollo porque está Nano. Nano retrasa para Gonzalo. Gonzalo xoga con Bicho. Bicho buscou a Nano, o centro de Nano a banda esquerda, sacou na Kevin, directamente fora, vai selo primeiro saque de esquina desta segunda metade para o Racing, terceiro do partido para o conxunto racinguista. Directamente fora do campo. Pide balón agora. Non vai sair, Adrián está esperando, evidentemente hai unha norma dos técnicos de non facer sustitucións neste tipo de xogadas. Sí. A balón parado. Vamos, Joao. Falta. Joao vai ser o Chan, en este caso a entrada de Bicho, merecedora de cartón amarelo, pide disculpas. Entre esta falta, este cambio, o Celta debería prácticamente matar o partido. Vais a retirar Ichan. Chan Calúa. Bicho foi o que recibiu o cartón. Bicho foi o que recibiu o cartón para o Racing.
e a modificación no filial céltico no minuto 44. Esta segunda metade, os aplausos da bancada para Ichan Calúa, o marroquí, que se retira do terreo de xogo deixando o seu sitio a Adrián Rodríguez. Moito traballo, sobre todo, de Ichan, como sempre. Sí, Chan é o xogador. Estaba vendo aquí as estadísticas e Chan é o xogador que máis veces sustituiu a Alejandro Menéndez. En 25 xornadas cambiouno en 21. E que o traballo que realiza Ichan é moi intenso, moi explosivo. E polo tanto sempre vou darlle ese descanso. Celta debería manterse aí, buscar a presión aí e non permitir ese golpeo por parte de Gonzalo. 3 minutos é o tempo que vai engadir o colexiado. Os 45 regulamentados, estamos xa neles neste tempo engadido. Entramos nese tempo engadido do partido coa victoria ainda pola mínima para o Celta 1-0 grazas ao gol marcado por Brais. Agora o centro defectuoso de Joao Gómez. Que o Celta debería manter o balón no seu pé. Sí. Vai no recuperar agora sí Kevin. Aguanta Kevin, non ten demasiada compañía. Atopa agora Adrián de novo para Kevin. Non hai demasiados compañeiros, ten que aguantar. Deixa para que corra Borja Iglesias deixa para Kevin. Kevin vaise cara a esquina. Toca atrás para Gus Ledes. Isto que ten que facer o Celta, tocar e tocar. Vaina a perder. Estivo aí mala sorte Borja Fernández, vai a recuperar. Non hai falta, recuperación boa de Borja. Borja toca para Brais con Joao Gómez, perdeu na Joao. Ollo a ese erro do portugués. Vai a deixar para o Racing, o centro de Cruz. Cortou coa cabeza Diego Allende. Pelota que chega a Joao e as mans de Néstor. Néstor vai aí, asegura o balón. Conseguir aí uns segundiños máis. Néstor asegura o balón. Está en superioridade numérica, E lembrémolo. agora vai buscar a Borja Iglesias nesta banda. O cadro vigués ten un xogador máis pola expulsión no minuto 20 desta segunda metade, Pablo Rey. E con esa superioridade ten que administrar aínda máis a este marcador en vantaxe. Hai falta de Borja Iglesias, a falta sobre Bicho. Moi ben Bicho, moita calidade técnica e chega outro cambio. E vai chegar a última modificación do equipo de Alejandro Menéndez coa entrada de Adrián Castellanos no terreo de xogo, sustituindo o goleador A Brais Méndez. o mosense, que se retira do terreo de xogo. Primeiro gol de Brais neste 2017. Que calidad a este rapaz. Esperemos que poida dar moitas tardes de gloria ao celtismo. Sí, moita calidade nesa perna esquerda, boa visión de xogo, bo manexo de balón. Hai falta sobre Por Borja criticar Fernández. algo, un poquinho máis de intensidade, un poquinho máis de sangre en Brais Méndez. É destes xogadores que parece que van como a cámara lenta moitas veces, pero a calidade que ten é asombrosa, con 19 anos. Ten un futuro no fútbol importante. Estamos no 48. Pois o tempo, os 3 minutos que dixo que o colexiado que ia engadir. Quizáis de un poquinho máis, precisamente por esta última modificación do filial céltico. O balón que vai chegar a Kevin. Kevin toca ben para Joao Gómez, pode ser a última para o filial. Vaise o de Funchal, vai o recorte de Joao. Insiste Joao, vai a perder. Bicho con Gus Ledes, o pelotazo que chega a Borja Fernández, vai a desviar. Acabouse o partido. Rematou en Barreiro, victoria para o Celta B, victoria do filial celeste, 3 puntiños máis que suma xa o equipo de Alejandro Menéndez, 53 puntos para o cadro vigués, que sube a segunda posición a espera do que faga mañá o Racing de Santander. Valoración, Xosé Valtierra, do que foi este partido, do que foi esta victoria. É que a partir do minuto 18 cambia a situación. A expulsión de Pablo Rey é importantísima no partido e, como vimos destacando durante toda
a narración ese, o feito de o Celta meter o gol pasados 2-3 minutos, que o Racing de Ferrol non tivese tempo a coller esa confianza como para formarse defensivamente, foi o que marcou o deber da segunda parte. O Celta que na segunda parte tivo muitísimo máis velocidade na circulación de balón, que era o que lle botamos de menos na primeira parte, e un Ferrol que na segunda parte prácticamente non plantexou problemas a defensa do Celta. Os últimos 5 ou 6 minutos onde o Celta, en vez de ter unha posesión de balón máis clara para temporizar, para facerse co partido, deixou que o Racing un par de faltas chegara cerca da súa área, pero unha victoria que demostra que o Celta B está ben, está nunha situación realmente moi boa para poder xogar esa posible fase de ascenso. Un Racing de Ferrol que esperemos que coa súa historia e co seu fútbol non teña problemas a final de temporada e nos dé a alegría, bueno, pues de poder manterse nesta categoría un ano máis. O análise de noso profe de Xosé Valtierra, vimos ver o gol do partido que chegou os 22 minutos da segunda metade, ese tanto nesa deixada de Gusledes para Brais Méndez que só tivo que empurrala. E aí estaba o primeiro gol do 2017 para o Mosense, para Brais, que dá a victoria ao Celta B. Con isto, imos despedir esta transmisión. Lembramos que a próxima semana o Celta B terá que visitar no plantío o Burgos, mentres que o Racing recibirá na Malata ao Pontevedra. Todo o equipo de Celta Media desesalles un bo resto de fin de semana e agardamos que sexa cunha alegría máis da man do primeiro equipo que mañá xoga ante o Atlético de Madrid no Vicente Calderón. Con ese desexo rematamos desde o campo municipal de Barreiro. Isto foi todo, un saúdo e moi boas tardes.